Este é Xil, así se chama este pastor alemán que desapareceu no lugar da Lucenza na parroquia Chantadina de San Xoan de Laxe. O can é de raza pastor alemán e tamén pode ser que se atope pola zona de Merlán, xa que os seus propietarios viviron ali. Se alguén pode dar información sobre Xil, pode poñerse en contacto con Televinte e dende a nosa canle informaremos aos propietarios.